Que tal, como están? Benvidos a un novo preguntoiro. Seguimos falando cos representantes políticos de Santiago, cos membros de cada partido. Imos cos partidos da oposición. Hoxe toca o turno o Partido Popular. Acompáñanos o concelleiro Alejandro Sánchez Brunete. Alejandro, benvido, moi boas. Hola, que tal? Boa tarde. Hoxe, substituindo vostede ao voceiro, Agustín Hernández. Facía xa tempo que non o víamos por aquí, así que darlle a benvida tamén de novo preguntoiro. Moitas gracias. E quería comezar por preguntarlle, o outro día, a semana pasada, estivo Agustín Hernández cos outros voceiros dos distintos grupos no debate que facíamos sobre ese balance. Cumpríase un ano das eleccións municipais que gañaba Compostela Aberta, facían ese balance, esa valoración do que podemos xa considerar un ano de goberno. Eu preguntolle a vostede no PP que expectativas teñen con respecto ao que quede de legislatura, ao que queda de goberno. Objetivamente as expectativas non son moi favorables. Digo isto porque o primeiro ano é un ano perdido, é un ano de malas prácticas, e a verdade é que cando se desaproveita o primeiro ano, que en teoría debería ser o ano no que un puxese máis ilusión, máis sentido de ecuanimidade, máis capacidade de traballo, máis capacidade de innovar, cando eso xa non se fai no primeiro ano, pois é difícil que se poda facer despois. Eu creo que Compostela Aberta é un grupo que chegou ao goberno coa batería viciada e vai ser moi difícil que o Concello, digamos, arranque conforme a uns principios de funcionamiento que sexan racionais e que sexan éticos. Por lo tanto, non temos nese sentido, desgraciadamente, grandes expectativas. O gallá, nos equivoquemos na nosa visión pesimista, pero realmente non hai nada que indique que vayan correxir determinadas prácticas que acometeron ao longo deste ano. Estamos a falar dun goberno que demostrou unha tendencia clara á voracidade fiscal, unha tendencia clara á opacidade administrativa, a un revisionismo de obras sen causa algunha, paralizándoas por ningún motivo, un goberno que deu mostras de sectarismo, cortando a axuda a determinadas asociacións simplemente porque non eran da súa corda política, ou demostrou o sectarismo cesando a responsables de entidades municipais. En fin, deron mostras certamente inquietantes xa no primeiro ano, polo tanto non hai uns indicios que apunten a que vayan a correxir, non percibimos neles un propósito de enmenda. Pero vostedes entón sí que consideran que deberían dar un cambio? Evidentemente, non vemos un goberno que teña unha capacidade de iniciativa, non vemos un goberno que este en riba dos temas, non vemos un goberno que actúe con unha ecuanimidade, e pensamos que efectivamente deberían facer propósito de enmenda e poñerse a traballar seriamente xa. O que non sei é se vostedes ven un goberno con máis socios, porque días atrás o alcalde sí que deixaba as portas abertas a que puideran entrar novos grupos, novos concelleiros no grupo de goberno, neste caso o BNG ou o PSOE. Non sei se ven esa posibilidade. Bueno, é unha cuestión que a nós non nos corresponde aventurar ou especular sobre esa posibilidade de que incorporen novos socios. O que si vemos é que, nesa invitación, que parece ser que o alcalde lle fixo aos outros dos grupos da oposición, o PSOE ou o BNG, máis sinaladamente o BNG, o que hai é unha mostra de debilidade, no sentido de que unha incorporación do BNG ao goberno non lle daría ao goberno unha maior fortaleza nos plenos, unha maior capacidade de ter unha maioría suficiente para sacar adiante os asuntos, tampouco que teña maior problema nestes momentos porque moitas competencias as exerce directamente o alcalde da Xunta de Goberno, pero si sería unha mostra de debilidade porque o que indica é que queren acalar as voces críticas, non? O BNG é un partido que tamén critica dende outra perspectiva, dende unha perspectiva de esquerdas e nacionalista, a acción do goberno, e dá a sensación de que o goberno, cando o quere incorporar, é fundamentalmente para ter unha voz crítica menos no pleno da corporación. Non o ve vostede como algo positivo, que o queiran para facer algo positivo para a cidade, senón para ese outro punto que vostede acaba de mencionar? Posiblemente o BNG sexa unha organización moito máis seria que Compostela Aberta, e ao mellor a súa incorporación ao goberno lle dese un pouco máis de seriedade ao goberno, pero eu creo que a intención do señor Noriega ao invitar ao BNG a integrarse no goberno non é unha intención en positivo de reforzar programáticamente ou de reforzar no ámbito da xestión o labor do goberno, senón que é unha intención, digamos, negativa, unha intención de cortar unha voz crítica que hai neste momento no pleno, que se suma a voz do Partido Popular. En todo caso, o que sí temos claro é que o PP si vai seguir na oposición, non entraría nesas posibilidades de goberno,
Como se ven vostedes? Como se viron nestes 12 meses na oposición? Pois, en fin, non me corresponde a mí, evidentemente, ensalzar o labor da oposición, porque son parte interesada e son, digamos, un dos portavoces, unha das voces da oposición e do Grupo Popular, non? Pero eu creo que este ano pois demostramos un compromiso da cidade. O compromiso da cidade se pode ter dende unha posición de goberno, pero tamén se pode ter dende unha posición de, valga a cacofonía ou a redundancia, de oposición, que non é tanto de oposición como de un labor de control do goberno, non? Tan importante é gobernar como controlar a quen goberna e denunciar pois, os excesos ou denunciar as ineficiencias ou denunciar o labor ineficaz que poida facer ese goberno. É unha labor tan digna como a de estar no goberno e tan necesaria, ademais. Imos entrar nun dos temas que máis polémica ou polo menos máis atención nos ocupa nos últimos meses. Estamos falando dese proxecto da Intermodal, un proxecto que foi moi criticado por parte da oposición. Parece que non o ven con bos ollos. Chegaron a unha serie de acordos o goberno local coa Xunta e con Fomento, as tres administracións que están implicadas nese proxecto. E hoxe mesmo o alcalde, un pouco cansado, parece, de escoitar esas críticas por parte dos outros grupos da corporación, dicía ou barallaba a posibilidade de levar ese acordo ao pleno, a un pleno extraordinario, para que aí xa se pronunciaran vostedes, se están a favor ou en contra, se queren que siga adiante ese proxecto de Intermodal ou se o queren votar para atrás. Que lle parece esa reacción de Martiño Noriega? Bueno, imos ver, a Intermodal parece que deixa bastante que desexar, non? Tal e como é o proxecto actual do goberno. Nós, cando deixamos o goberno ano pasado, creo que deixamos o proxecto de Intermodal, é dicir, nunha vía razonable, e agora, polas noticias que temos, porque tampouco que teníamos moita información, non temos os documentos definitivos, parece que nos imos a topar coa Intermodal, pois non vou dicir que na vía morta do goberno municipal, pero nunha vía secundaria, non? Porque temos a sensación de que este non é o proxecto pois que a cidade necesita. Nós dixemos dende un primeiro momento pois que a Intermodal tiña que respetar tres principios. En primeiro lugar, ter fundamentalmente unha financiación pública e, polo tanto, non ir a un sistema de financiación a partir dos aproveitamentos urbanísticos, que era o modelo anterior que defendía o PSOE, porque nos parecía que era un modelo perigoso no sentido de que podía xerar un grave problema pois para o comercio compostelano se autorizaban demasiados usos comerciais na parcela de Renfe, que podía xerar graves problemas de tráfico e, sobre todo, que nunha situación tamén de crise inmobiliaria, se fiaba toda a financiación aos aproveitamentos urbanísticos, pois podía verse comprometida a financiación da estación Intermodal. Por lo tanto, defendemos sempre unha financiación esencialmente pública. Defendimos tamén no seu momento a pervivencia do que era o edificio tradicional da estación, que é un lugar de memoria, un edificio pois moi sentido, moi querido para moita xente de Santiago de Compostela, e tamén no seu momento dixemos pois que era racional pois facelo por fases, porque ás veces pois non se pode abordar dunha tacada un investimento pois dunha cuantía pois elevada de decenas de millóns de euros. Ata aquí, bueno, pois así deixamos as cousas nos máis ou menos encetadas ou enfocadas. E agora co que nos atopamos? Pois nos atopamos con que malia que en principio parece que se van respetar pois tanto o edificio como a idea dunha financiación pública, non se garante nin a segunda fase nin se garanten determinados contidos que para nós son especialmente importantes. Para que o entendan todos os ointes, hai unha primeira fase que é unha fase de adecuación ferroviaria da actual estación a alta velocidade, que vai conlevar tamén melloras de confortabilidade para os propios usuarios. Esa é unha primeira fase que está licitada e que está garantida. Pero despois hai unha segunda fase que se subdivide en dúas fases. Unha primeira na que se vai incorporar a unha estación de autobuses, ese é un compromiso da Xunta de Galicia, que, por certo, é unha administración que está actuando con unha diligencia exemplar. En esa primeira fase da segunda fase tamén se vai facer unha pasarela que conecte a estación de autobuses coa estación de tren. E a vez o hórreo tamén con Pontepedriña. E a vez tamén o hórreo con Pontepedriña, non? Que era unha das ideas que nós manexábamos. Que sucede? Que, bueno, pois do que se está falando é dunha pasarela sen cubrir. E a nós, pois, isto pois non nos parece de recibo, porque, bueno, pois vivimos en Santiago, que é unha cidade na que chove moitísimo, e imagínese vostede o que ten que ser recorrer 240 metros dunha pasarela sin percorrer. Por lo tanto, entendemos que aí a concreción do proxecto deixa moito que desexar. En ese sentido, non compartimos a idea de que
que o Concello de Santiago teña que sufragar un 30% desa pasarela, cando a pasarela, tal e como vai concebida, non parece un elemento de conexión o suficientemente razonable para dar un servicio, non? E despois hai outro problema, e é que a segunda fase na que se construiría, mantendo o edificio actual, un novo edificio que fixese pois máis confortable, é dicir, a propia intermodalidade, o propio fluxo dos pasaxeros, esa segunda fase queda fiada pois a que a estación acade os 3,5 millóns de pasaxeiros. E claro, non temos ningún documento no que dun xeito fundado se indique cando vai suceder eso, de tal xeito que, bueno, pois como unha especie de brindis ao sol. Por lo tanto, ante o proxecto, ante as noticias de proxecto, é dicir, de estación intermodal, nós temos que manifestar serias reservas, non? Porque isto, dende logo, non é o que nós teríamos acadado, bueno, pois se nos mantivésemos no goberno. De feito, se nos presentásemos este proxecto, sen dúbida algunha, Compostela Aberta nos criticaría con moitísima dureza. Eles, bueno, pois parece que asumen unha posición moitísimo máis resignada. A mí dá a sensación de que padece unha certa síndrome do adolescente institucional que se volve loco por firmar, por asinar un convenio, pero, home, antes de asinar un convenio para buscar unha foto, hai que ter a garantía de que ese convenio resolve a curto prazo dun xeito económicamente razonable as necesidades da cidade. Falaba o voceiro do PP, Agustín Hernández, de que foran pouco ambiciosos nesas negociacións, é o que vostede ao final nos ven a resumir, non? Efectivamente, eu creo que nos deixamos ben enfocado, o plantexamento da estación intermodal, pero había que concretar, había que ser un poquinho máis ambiciosos no que son xa os primeiros investimentos para os próximos anos, concretamente na pasarela, e ser un poquinho tamén máis ambiciosos no que é na negociación económica das achegas que ten que facer o Concello e nas garantías en canto aos prazos do que é a segunda fase, do que é a construcción do propio edificio da intermodal. O certo é que o PP sempre sae á palestra cando falamos da intermodal, posto que era o goberno saínte. Por parte de Compostela Aberta, falan de que eles desbloquearon un proxecto que o Partido Popular tiña bloqueado. E por parte do PSOE falan de que este goberno local de Compostela Aberta é continuista e ao final abrazou di Paco Reyes o proxecto do PP. Non sei vostedes como o reciben estas apreciacións. O primeiro que hai que contestar, digamos, é o PSOE, que durante moitos meses presumiu de que no seu momento deixara un proxecto de estación intermodal para Santiago, e iso é absolutamente falso. É dicir, no seu momento se firmou un convenio no ano 2009 que, como decía anteriormente, fiaba a estación intermodal a uns aproveitamentos urbanísticos, e iso ia ser absolutamente inviable. Nos, cando chegamos, o equipo de Agustín Hernández, hai 2 anos á alcaldía, o que fixo Agustín Hernández foi estimular a reacción ou a iniciativa de Adif. En marzo do ano 2015, Adif presentou un proxecto de primeira fase de adecuación, como decía antes, da estación a alta velocidade. Ese ano 2015, se comprometeu Adif a redactar un anteproxecto de estación intermodal que é o que agora imos coñecer. Nese sentido, pois Compostela Aberta vive un pouco de rendas. Cal é a diferencia? Que nós nunca, por decirlo coloquialmente, tragaríamos cun proxecto, bueno, pois que nos plantexase unha pasarela sen cubrir, que obrigase ao Concello de Santiago a facer unha chega do 30% e que non garantizase tampouco a data concreta na que se fará o propio edificio novo da estación intermodal. Neste asunto volvo a retomar unha pregunta que lle facía ao principio. Falaba eu desa reacción de Martiño Noriega de levar este asunto ao pleno debido a esas críticas para que vostedes aí voten se están a favor ou en contra. Que lle parece que se puidera levar en último caso isto a un pleno? Eu supoño que se leva a pleno non é tanto pola vontade do alcalde de debatilo nun pleno, senón por algún tipo de obriga xurídica derivada do actual marco normativo, de que probablemente para asinar un convenio destas características e destas implicacións teña que facelo ao pleno. Por lo tanto, se vai a pleno, seguramente irá a pleno máis por unha razón de seguridade xurídica que por unha razón de vocación democrática do alcalde. Nos, en todo caso, pois encantado de que vai ao pleno e de que no pleno, bueno, pois cada quen poda expresar as súas opinións e as súas valoracións. Que vai ao pleno, pois ten a vantaxe, tería a vantaxe de que nós poderíamos coñecer cal é o anteproxecto do que temos que falar e cales son os términos exactos do convenio, porque ata o momento pois non coñecemos máis que esbozos e máis que borradores. O sea, que non verían con malos ollos que se puidera debater finalmente no pleno. Bueno, se é unha obriga legal ou se lle dá máis seguridade xurídica, pois que lóxicamente que vai ao pleno, claro.
Pois imos deixar xa intermodal para ir avanzando noutros temas. Quería eu falar tamén do refuxio de animais. Hai uns días denunciaban vostedes no PP ou mostraban de alguma maneira a súa preocupación polo que vai pasar co refuxio de animais de Bando. Hai 3 meses que o goberno cesou a súa directora e queren vostedes saber que vai pasar, como se vai cubrir esa praza, tamén a praza de veterinario, e cal é en definitiva ou en xeral o modelo de xestión que quere o equipo de Martiño Noriega para este refuxio. Non sei se teñen algo máis claro ou se seguen no mesmo punto con respecto a este asunto. Temos moitas dúbidas, temos preocupación e temos un sentimento de incerteza. O certo que este é un goberno que xera problemas onde non os hai, é dicir, dun xeito, eu entendo que injusto, dun xeito precipitado, anuncian o cese da directora do refuxio de Bando. Ese cese se anuncia a mediados do mes de abril, se lle dá un preaviso de 3 meses e, polo tanto, pois o 13 de xullo tería que haber pois unha nova directora e incluso pois un novo veterinario, porque a intención do goberno é de desdobrar as prazas. Ben, vale, o que pasa é que o tempo está chegando, o día 13 de xullo o refuxio se quedará sin veterinaria e sin directora, que de momento son a mesma persoa, e non coñecemos que se dese ningún trámite, que se resolvera ningún trámite para proveer as plazas. E, polo tanto, mostramos a nosa preocupación e pedimos que se reúna o padroado pois para saber en que momento están de tramitación, porque non temos coñecemento de que se movese ningún papel nese sentido, non? E, polo tanto, pode quedar o refuxio nunha situación, moi precaria. Que modelo apoiarían vostedes? Ou cal sería para o PP o mellor modelo para o refuxio, agora que estamos neste punto? Bueno, nos non nos opomos á posibilidade de que a actual praza de directora, que ao mesmo tempo a praza de veterinaria se desdoble. Que sucede? Que haberá que analizar primeiro a viabilidade económica de todo iso, non? Por iso tamén pedimos que se reúna pois o padroado para saber cal é a viabilidade, porque teña vostede en conta que o capricho do goberno de cesar a actual directora vai supor que teñamos que pagar, que o Concello teña que pagar unha indemnización de uns 50.000 euros, que é prácticamente un tercio da aportación da achega do Concello ao mantenimento do propio refuxio. Por lo tanto, falar do modelo e falar tamén de viabilidade económica, pero para iso o goberno terá que presentar un plan. Outra cuestión que tamén está a traer certa polémica ou certos problemas para o goberno nos últimos días é a oficina de rehabilitación, porque hai 4 traballadores que remataron o seu contrato e quedaría a oficina pois en persoal. Tamén se preguntaban, neste caso, dende o PSOE, mostraban a súa preocupación por que vai pasar con esa oficina. Eu quería saber por parte do PP tamén que visión teñen do traballo que se fai na oficina de rehabilitación e do que pode pasar a partir de agora. Bueno, a Oficina de Rehabilitación é un servicio público fundamental en Santiago de Compostela. Hai que lembrar que en Santiago hai varias áreas declaradas de rehabilitación integral, o que supón pois que as persoas que viven nesas áreas poden pedir unha serie de subvencións, que son subvencións dadas por outras administracións públicas a fin de mellorar a habitabilidade e a accesibilidade das súas vivendas. A Oficina de Rehabilitación o que fai é dar información sobre esas axudas, e dar asesoramento sobre esas axudas, e tramitar tamén esas axudas que ao final son concedidas por outras administracións públicas. É evidente que si pecha a oficina de rehabilitación ou non ten personal, bueno, pois todos eses solicitantes de axudas terían un serio problema. Hai que lembrar tamén que grazas ao impulso do anterior goberno do Partido Popular se solicitou tamén a incorporación de Vite como área de rehabilitación integral, pero que todo iso está condicionado a existencia dunha oficina que teña os medios suficientes. O certo que esa súa oficina funcionaba gracias á contratación de un personal funcionario que era interino e que se contrataba a través dunha fórmula que era a fórmula denominada de contratos programa, non? Entón o goberno que nos di é que esa fórmula xa non é prorrogable, pero si o que si é certo é que se pode buscar, digamos, unha fórmula semellante, ou se pode, digamos, xerar un novo contrato programa para manter a eses traballadores facendo labor pois que viñan facendo ao largo dos últimos anos. No último pleno, o día 19 de maio, o concelleiro de Compostela Berta dixo que estaba todo en trámite, que el agardaba que o día 30 de maio non cesase o funcionamento do servicio e que quedase todo resolto. Pero hai que decir que cando el dixo isto, pois
descubrimos xestos de dúbida nos seus propios compañeros de goberno, ou incluso o propio alcalde chegou a dubidar da palabra do concelleiro delegado, non? Isto a verdade é que non tranquiliza. A verdade é que sería un enorme prexuicio pois que a oficina de rehabilitación nun momento onde a xente pois ben todavía acaban de presentar moitas solicitudes, bueno, pois paralizase o seu traballo e puidese haber un retraso, unha pérdida de axudas para moitos particulares que están necesitados de axudas para rehabilitar as súas vivendas. Cal é o papel que xoga o PP neste asunto da Oficina de Rehabilitación, posto que se trata de contratacións que xa viñan do goberno anterior? Compostela Bertá fala de que quizáis o problema xa veu de antes, dese remate do contrato. Non, aquí o único problema é que se contrataban a 4 persoas a través dun contrato programa. O goberno sabía, o actual goberno de Compostela Berta sabía que ese contrato programa remataba o día 30 de maio e o que tiña era que ter buscado unha solución antes de que vencese, é dicir, o termo de realización dese programa, é dicir, presentar e tramitar un programa alternativo que posibilitase a contratación bueno, do mesmo personal, non? A renovación do personal. O que pasa é que, bueno, pois non fixeron as cousas en tempo, o tempo se botou en riba e agora pois estamos ante o risco pois de que haxa persoas que teñan que cesar no exercicio das súas funcións públicas de servizo público, pero vamos, non é responsabilidade do Grupo Popular. O PP xa leva un ano fora do goberno, e, polo tanto, botarlle as culpas ao PP, en fin. Cree vostede que xa é demasiado tarde para seguir con esas respostas que ás veces atopamos? Que comeza a ser un pretexto ridículo, e que estamos sempre pois botándolle a culpa ao ministro Montoro ou botándolle a culpa a herdanza do PP. Esas excusas o pasado un ano xa non valen, non? É dicir, un goberno coa marxe dun ano xa tivo tempo de abondo para buscar solucións alternativas. Quero rematar con outro tema, ademais é un tema que a vostede lle toca de cerca, de feito era vostede nunha rolda de prensa o que nos anunciaba, nos comunicaba de alguna maneira, que chamaba a atención a cantidade de sancións que se estaban poñendo no control de acceso de vehículos á zona bella que hai en San Francisco. Alrededor de 300 multas nuns 20 días en esas cámaras que están instaladas neste acceso ao casco histórico. Atoparon algunha resposta por parte do goberno a nivel persoal, porque públicamente si o concelleiro dixo que todo estaba en orde, que de feito esas cámaras foran instaladas polo PP? Bueno, a verdade é que o PP, cando eu fun concelleiro de tráfico, non activou as cámaras, porque eu tiña moi claro que esas cámaras podían xerar unha auténtica escabechina de multas contra conductores que pasan por San Francisco non dun xeito intencionado, senón simplemente por despiste, pois non se decatan de que ese é un acceso prohibido, non se decatan porque hai moitísimos coches autorizados que pasan e hai xente que por mera imitación tamén pasa. Entón, o que eu sempre tive en claro é que antes de activar esas cámaras era necesaria unha campaña de información advertindo que non todos os coches pode pasar por aí, solamente determinados vehículos, non? A verdade é que eso se activou, eu non teño claro que se fixese unha campaña de información o suficientemente extensa, non? Para advertir a xente pois de que ese paso que estivo permitido de facto durante tantísimos anos pasaba a estar prohibido e multado. O certo é que se comenzaron a xerar moitísimas sancións, o certo é que o concelleiro foi plenamente consciente de que había moitísimos vehículos de persoas probablemente despistadas que estaban a pasar e que estaban sendo sancionadas, e en vez de reforzar a información, calou. Eu o que quero dicir é que efectivamente hai que controlar o acceso de vehículos rodados ao casco histórico, pero que o mellor sistema pois é colocar un volardo físico, non colocar pois unha cámara sen un impedimento físico que permite de facto o paso dos coches e acto seguido envía unha multa. É dicir, nos ademais queremos saber cantos conductores, por exemplo, van a acumular multas reiteradas, pero non falamos de conductores que intencionadamente son reiterados no incumplimento da norma, probablemente falemos de xente que non se percatou de que hai unha prohibición e de que hai unha sanción para pasar. Eu quero lembrar que o dereito sancionador, que as sancións están para disuadir, non están para recadar. Teño a sensación de que aquí se instalou un sistema máis para recadar que para impedir o paso, porque ao final pois a xente segue pasando. Menos dos que pasaban antes, pode ser, pero eu creo que o sistema non está sendo o eficaz que tiña que ser, non? Na maior parte do casco histórico pois hai un sistema de volardos, é un sistema físico, se un ten unha tarxeta pase, se non ten unha tarxeta non lle abren a través do micrófono, pois non pasa. Pero activar un sistema que permite o paso físico e acto seguido multar,
xerar unhas multas desproporcionadas, porque falamos de que ese paso por San Francisco pode xerar a final de ano máis de 5.000 multas e máis de 300 e pico mil euros en recaudación. A mí me parece sinceramente desproporcionado e me parece que por parte do goberno, máis que unha intención de controlar o acceso ao casco histórico, que eu a comparto, o que houbo foi unha intención de sangrar os condutores e de facer caixa. O sea, que vostede non critica que se sancione por cometer unha infracción, senón critica un pouco o sistema, ese sistema de control. E sobre todo a falta de información, e que volvo a insistir, é un paso no que probablemente xa xente que non se decate da existencia dunha prohibición, porque o propio sinal é equívoco, é un sinal que di prohibido paso salvo vehículos autorizados, hostal e hoteles. O hostal non é solamente un inmueble onde a xente vai a aloxarse, o hostal tamén vai moita xente, pois ao mellor a comer ou un acto social, e pode haber moita xente que pense que está autorizada a pasar, este a pasar e despois reciba unha sanción. Entón, eu creo que ese sistema hai que articulalo cunha mellor información. Sobre todo, se eu vise que todos os días son sancionadas 15 persoas e que ao final de ano vai haber 5.000 persoas sancionadas, eu reflexionaría e diría, non estamos facendo as cousas como as temos que facer, porque o obxectivo non é recadar, o obxectivo que solamente pasen os vehículos que teñen que pasar. Ese obxectivo non se está acadando, o único que se está acadando é facer caixa. Ben, pois con esta conclusión xa rematamos. Alejandro, agradecerlle que estivera con nos aquí no Preguntoiro. Graciñas. E a vostedes tamén graciñas por atendernos unha vez máis. Mañá volvemos con máis entrevistas.